tal? Saudos, noite de Xoves Santo aquí en Canal Rías Baixas que adicamos ao Concello de Moraña. Por diante temos unha hora e media de programa de intenso debate para coñecer as propostas das distintas candidaturas para mellorar o Concello que hoxe é protagonista. Xa saben que dende a súa casa, empregando as redes sociais, empregando o Twitter, poden participar e poden interactuar connosco utilizando o cancelo Contrastes Moraña. Ali poden facernos chegar as súas opinións e os seus comentarios sobre o que aquí aconteza ao longo destes vindeiros 90 minutos. Se lles parece, paso xa a presentar os protagonistas desta noite, as dúas candidatas e o candidato que van participar neste debate electoral. Saudamos a candidata do Partido Popular, Luisa Piñeiro, moi boas noites. Hola, boas noites. Candidata do PSDG-PSOE, Diana Pereira, moi boas noites. E, por último, o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Marcos Suárez, tamén moi boas noites. E benvidos os tres a este debate electoral en Canal Rías Baixas. Agora que xa nos coñecemos todos, se lles parece, imos ata Moraña coñecer algún datiño máis. O Concello de Moraña, situado na comarca de Caldas, ten unha extensión de 41 km². A localidade está dividida en 9 parroquias. A poboación do municipio foi minguando paseniñamente nos últimos anos e agora se contabilizan 4.200 habitantes. No ano 2015 superábanse os 4.350. Na vindeira cita electoral de maio, os veciños da localidade están chamados a elixir a 11 concelleiros. Nos comicios do 2015, o PP incrementou a súa representación pasando de 4 a 6 edís. O PSDG fíxose con 3 concelleiros e o BNG con 2. Deste xeito, o PP conseguiu a súa primeira maioría absoluta na historia da vila. Luisa Piñeiro mantivo no seu poder o bastón de mando co que se fixera 4 anos antes á fronte dun goberno en minoría. Por número de votos, o PP foi respaldado por 1.410 electores. O PSDG sumou 659 papeletas e o BNG fíxose co apoio de 577 veciños. Aínda que se presentou os comicios, quedou fora da Corporación Independentes de Moraña ata daquela cun representante. En canto á participación, no 2015 roldou o 79%, case 3 puntos menos que no 2011. Bueno, pois agora que xa temos todos os datos sobre da mesa, imos arrancar coa primeira rolda de intervencións neste primeiro minuto inicial no que os tres candidatos se poden dirixir á audiencia de Canal Rías Baixas e en concreto e en especial aos seus veciños e veciñas. Ten a palabra a candidata da forza máis votada no 2015, neste caso o Partido Popular, por diante 60 segundos, aquela cámara. Bueno, boas noites a todos e moitas gracias por darnos esta oportunidade de estar aquí os candidatos de todas as forzas políticas que nos presentamos a estas eleccións municipais do 2019 que teñen representación ahora mismo na Corporación Municipal. Desde o Partido Popular facemos un balance positivo desta legislatura, un balance con uns datos moi positivos económicamente, cunha baixada do paro Moraña dun 40%, con un incremento nas partidas sociales e cunha aposta polo deporte, pola cultura, polos servicios sociais e polo medio ambiente. Fomos o primeiro goberno do Partido Popular que puso en marcha un centro de información á muller no noso Concello de Moraña, tamén un proxecto de atención temperá aos nosos cativos e somos un goberno que sempre apostamos polo rural e que invertimos máis de 5 millóns de euros no rural. Un goberno que se presenta esta legislatura cunha pasada legislatura cun programa cumprido, un goberno que sempre traballou por Moraña, sempre traballará por Moraña e sempre estará comprometido por Moraña hoxe e a partir do día 26 de maio tamén coa confianza dos morañeses e as morañesas. Grazas, señora Piñeiro. Imos xa co minuto inicial do PSD-PSOE, por diante ese 60 segundos a aquela cámara. Ben, boas noites. Eu neste minuto inicial vou aproveitar para facer un repaso o papel do Partido Socialista como oposición durante estes 4 anos, nos que eu participei por primeira vez na vida política do Concello de Moraña. Creo que fomos unha oposición que actuou con moito respeto hacia os demais partidos, unha oposición activa que sempre participamos dos proxectos que nos propoñía o Goberno municipal e que sempre colaboramos en todos aqueles que creíamos axeitado colaborar e rexeitando aqueles que non creíamos necesarios para os nosos veciños, xa que somos coñecedores como parte activa da veciñanza de cales son as necesidades que temos no noso Concello. Moi ben, pois sobraronlle case 20 segundos, imos co minuto inicial do Bloque Nacionalista Galego, tamén por diante eses 60 segundos, tamén aquela cámara. Moi ben. Pois eu o primeiro que quero facer é poñer en valor o traballo do Bloque Nacionalista Galego. Nós estamos satisfeitos e creo que os veciños e as veciñas tamén están satisfeitos co traballo que se nos encomendou hai 4 anos. Por que? Porque fixamos propostas, porque puxamos iniciativas en riba da mesa, porque apoiamos ao Goberno nas cuestións de interés xeral para Moraña,
porque demos a cara cando quedamos en pediatra e desde logo fomos firmes e fomos coherentes nas discrepancias co Partido Popular e coa súa acción de goberno. E que decir da xestión do goberno do Partido Popular durante o mandato? Pois, baixo o noso punto de vista, se pode englobar en dúas grandes etapas. Unha primeira etapa, donde o goberno da señora Piñeiro estuvo máis pendente de facer oposición á Deputación de Pontevedra que de gobernar Moraña, e iso a nós non nos reportou nada. E unha segunda etapa, bueno, pois marcado por unha operación de propaganda que pagamos todos os veciños e veciñas de Moraña. Grazas, señor Suárez. Imos xa, completada esta primeira rolda de intervencións, imos xa meternos en materia co primeiro bloque temático. Falamos de infraestructuras, falamos de urbanismo, falamos tamén de dotacións de servizos públicos. Ten a palabra a candidata do Partido Popular. Pregúntolle, segundo o seu criterio, que precisa en materia de infraestructuras, que precisa aínda o Concello de Moraña? Bueno, pois o Concello de Moraña, como concello estratégico ubicado na provincia de Pontevedra, cunhas grandes infraestructuras de comunicación hacia as capital de provincia e vilas de maior poboación, fomos quen de que nesta legislatura pois tamén traballamos en todo tipo de infraestructuras que temos no noso concello. Facilitamos e melloramos a mobilidade no rural, porque é un concello de rural interior que así percibíamos os veciños que forman parte deste rural. Actuouse en máis do 70% dos núcleos de población do noso concello, aparte pois das melloras que se fixeron e do mantemento das vías en todas as vías municipais, o igual que tamén se actuou en infraestructuras deportivas, como pode ser unha pista multideporte, como pode ser unha pista pan track en proxecto e outra serie de instalacións deportivas que entrarán no proxecto desta próxima legislatura. Fomos quen de facer unha reforma tamén moi importante nas infraestructuras educativas, no CPI Santa Lucía e tamén nas escolas unitarias que temos e na escola infantil, o igual que comunicacións e sendas peonils para proteccións da seguridade dos peatóns. Ahora mismo temos na actualidade pois unha senda de máis de 4,5 km que comunica o concello, a parte do casco urbano, coas parroquias limítrofes de norte a sur prácticamente do concello. E estamos tamén agora, a parte de coproxecto, ca adxudicación e ca posta en marcha desa rehabilitación e restauración de outra infraestructura moi importante que é un local social en Alende, na parroquia de Santa Xusta, que vai acoller pois unha unidade de Alzheimer, unha das 4 unidades de Alzheimer que se vai poñer en marcha agora en Galicia en colaboración coa Xunta de Galicia. Creo que o traballo que se fixo en infraestructuras foi positivo e o igual que tamén pois nos servicios públicos, actuando no saneamento, actuando na recollida selectiva de residuos, nun plan de compostaxe adecuado aos veciños do Concello de Moraña e nuns proxectos de eficiencia enerxética no alumbrado público igual que os servicios de conciliación do Concello, que prácticamente son gratuitos. Deixámola aquí, porque na segunda roda tamén lle quixera preguntar aos candidatos pola cuestión do saneamento, sobre todo tamén nesas zonas rurais. Agora, a quenda do PSDG, preguntarlle como valora o traballo feito nesta materia polo partido de goberno, polo Partido Popular neste caso, e que proxectos, que iniciativas vai levar a cabo se vostede chega á alcaldía. Ben, pois eu creo que se fai un resumo moi simple. Se vemos cal foi a primeira intervención que fixo xa este goberno na súa primeira legislatura, que foi o campo de fútbol de herba sintética. Unha medida un campo que xa estaba pedido con anterioridade, pero que nunca se levou a cabo. E agora cerramos este último mandato coa súa promesa de facer, xa con un proxecto en riba da mesa, de facer outro campo de fútbol. Dicir, ese é o resumo das infraestructuras ás que a vostede dá máis importancia para o noso concello. É certo que se levaron a cabo moitas outras inversións, pero tamén é de recibo nomear a Deputación de Pontevedra, deputación que está sendo maltratada polo noso goberno por ser socialista do bloque, e que están a mínima facendo ataques contra ela. Neste último período, nestes últimos 4 anos, cando remate o 2019, a Deputación de Pontevedra vai ter invertido no noso concello case 4 millóns de euros. Todas as obras en infraestructuras, tanto a cultura como outras moitas actividades, foron subvencionadas pola Deputación de Pontevedra. Nós o que queremos é que se coide moito máis o rural, porque creo que ten que ser o corazón de Moraña. Moraña é basicamente rural e creo que temos que conseguir que a xente se quede a vivir a él, e para iso temos que dotala de moitos máis servicios dos que ten agora mesmo.
Moi ben, pois vamos a que na palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu xa vexo que o Partido Popular ven aquí a vender fume, a vender o que fixo moito, pero en realidade aquí o que se lle plantexaba era que propostas temos para estes 4 anos e que lle queremos explicar aos veciños. Ben, efectivamente neste mandato, pois a verdad que hubo moitísimos cartos a disposición. Eu creo que foi na historia de Moraña, creo que a vez que máis cartos hubo a disposición, non? A cuestión é se tiñan que ter coberto todos os servizos básicos e iso non pasou. Aí efectivamente están os plans da Diputación, os plans da Xunta de Galicia, PEIN, PIR, os plans municipais, efectivamente. Hai cartos a disposición, temos un orzamento de 2 millóns de euros que non ten que executar o goberno, só faltaría que non se fixera nada. Pero nós consideramos que queda moito por facer. E eu vou centrar a miña intervención. Primeiro vou a falar do centro urbano, despois vou a falar das parroquias e despois xa vou a falar de equipamentos ou de infraestructuras de carácter xeral. Ao respecto do centro urbano, pois neste momento nunha situación un tanto caótica, señora Piñeiro, coches aparcados en calquera lado, temos plantexado no pleno, os peóns obrigados a ir polo medio dos coches en algunha das rúas, non hai habilitadas zonas de carga-descarga, o lixo está ciscado continuamente no chan, só hai que ver como están os contenedores ali xunto ao edificio o antigo edificio da Praza de Abastos. Non hai ni un só banco para sentarse no centro urbano de Santa Lucía, carece de mobiliario urbano, apagóns no alumeado público, non podemos esquecernos da esplanada de Mos, un espacio no que é necesario intervir, porque hoxe en día, tal como está provocando arrastres de auga, arrastres de xabre, cando hai feira e chove, aquilo é unha auténtica lameira. E nós queremos isto? Pois non, nós a verdade é que non queremos isto no BNG, nós queremos un centro urbano que sea agradable, que estea ordenado e no que se poida vivir en armonía. Queremos recuperar espazos públicos, por exemplo, a Praza do Concello, queremos poñer en valor Despois falamos da cuestión rural, porque é o tema que vou introducir de contado. Sí, pero dame un minutiño e remato coa parte do núcleo urbano. Poñer a Carballera de Santa Lucía en valor, queremos eliminar barreiras arquitectónicas. Temos unha casa de Concello que non é accesible a día de hoxe. E, ademais, bueno, pois eu creo que é necesario abordar estas cuestións de poñer máis prazas para persoas con discapacidade. Imos co Partido Popular sobre esa cuestión da atención ao rural, xa avanzaba vostede algunhas cuestións referentes a este tema, pero que queda por facer? Que queda por facer nas partes, digamos, máis rurais do Concello de Moraña? Entendo que podo contestar tamén algunhas alusións que fixeron, porque a verdade é que me sorprende a candidata ao Partido Socialista que me di que empezo a miña legislatura no ano 2011 facendo un campo de fútbol e acabo facendo outro campo de fútbol. A verdade é que me sorprende que descoñeza que Moraña xa fai tempo que tiñamos os campos de fútbol, non se vai facer outro campo de fútbol. E é verdad que o campo de fútbol estaba pedido fai moito tempo, pero ninguén o fixo hasta que chegou o goberno do Partido Popular e o fixo o campo de erva sintética no Buelo. Ahora mesmo temos unhas instalacións con un equipo que, por certo, acaba de ascender á primeira autonómica, que os felicito desde aquí e que creo que se merecen unhas instalacións dignas. E no campo de fútbol de Mirallos non se vai actuar, se vai actuar nas instalacións anexas ao campo de fútbol, creo que de recibo. E decir que o goberno do Partido Popular de Moraña maltrata a Diputación de Pontevedra, o Partido Socialista, bueno, este a maior aberración que pode escoitar hoxe aquí sentada, cando levo 4 anos solicitando unha entrevista coa señora presidenta da Diputación de Pontevedra e todavía non recibo a alcaldesa. E non recibo a alcaldesa Moraña, non é que non recibes a Luisa Piñeiro, porque a Luisa Piñeiro dalle igual que a reciba que non a reciba, pero non recibe a unha representante do pobo de Moraña. Lle guste ou non lle guste, a ela e a vostede. E por iso que o maltrato sí que da Diputación de Pontevedra, que obras que tiñamos en marcha como é unha infraestructura moi importante, a carretera de Manes Rebón, non la quitaron cando estaba en execución, non en proxecto, en execución, con toda a expropiación xa pagada e todos os veciños habían cedido os terrenos para facer esa infraestructura. Claro, pero me gusta aclarar estas cousas, e falo do rural, e fixemos un proxecto durante estes 4 anos de inversión no rural de máis de 5 millóns de euros. Fixemos un acondicionamento de pilóns e de fontes do noso patrimonio, que foi votado en contra polo Bloque Nacionalista Galego. Sí, porque teño as actas aquí, e aquí non me dá tempo porque xa me están apurando, pero salir xa se enseño actas do pleno onde hai un voto en contra do Bloque Nacionalista Galego para non dotar económicamente ese proxecto que temos. Seguimos falando na seguinte rolda para non ir descompensando os tempos, e damos a palabra primeiro ao PSDG e despois ao BNG sobre a cuestión do que fai falta nas partes máis rurais do Concello, cando queira. Primeiro dicir que eu
non digo que non se sean necesarias as actuacións no campo de fútbol. Xa sei que é unha remodelación do graderío, Foi o que da dixo cafetería. vostede, Non, son as palabras dixen que as súas. necesidades, Son as as palabras súas súas. necesidades basábanse en eso. En deporte, sí, e noutras áreas, e noutras Sí, cousas que se pero fixeron. Que tamén recoñeceu vostede que noutras áreas se fixeron grandes cousas. Sí, Pois eso é certo, vamos a falar fixéronse por grandes áreas. cousas. Perfecto, o deporte tamén lle corresponde, O deporte tamén. efectivamente. O deporte tamén, pero que é chamativo que empeza unha legislatura así e a remate Porque así. eu non sei cando empezo nin cando remato, eu traballo 4 anos, non traballo nin ao principio nin ao final, traballo 4 Bueno, que eu non anos. lle quero dar importancia a esas actuacións que son necesarias, pero aproveito o a ímpetu que oportunidade puxo, das inversións de outras o administracións ímpetu que puxo en nese conseguir momento. axudas de diferentes consellerías para a remodelación dese campo de fútbol para ese proxecto, tamén a podía perseguir para invertir noutros sitios, como é o centro de saúde. É dicir, o centro de saúde tamén depende da Xunta de Galicia e Que temos... non ten competencia o Concello, yo digo, Vale. está cedido a Xunta Galicia, Pero non as é do axudas que veñen para o Concello. campo de fútbol son Sí. da Xunta de Galicia, de diferentes Sí. consellerías, Sí. e o centro de saúde tamén depende da Xunta de Galiza. Tamén, e o local social de Alende Ten uns tamén. baños que non son para nada accesibles, ten un almacén onde se ten que cambiar o persoal, e xa falando dos temas de contratación e as substitucións que non se cubren, xa Tamén. podemos falar moito. Tamén Me quedan podemos 40 falar. segundos sobre a cuestión do rural Tamén e despois podemos imos co falar. Benega. Venga. Bueno, pois adiante o Benega con esas propostas Bueno, para o rural. xa vemos cales son as prioridades do Partido Popular, non fala de nada, non está falando das necesidades que temos Falo aínda de que por vos abordar. interesa, non de Necesita, que queire escoitar vostede. déixeme falar, isto no meu turno. Sí, disculpe. Vale. Ah. Fala dos lavadoiros e demais, só hai que ver como deixaron o lugar das casiñas, encharcado de agua, tirar os cartos, pois, bueno, os cartos son públicos, son de todos. E, efectivamente, é importante recuperar o patrimonio neográfico, pero con criterio. Volvo a insistir, só hai que ver, e está ali para ver, o lavadoiro do lugar das casiñas. Eu creo que nos parroquias hai moito por facer aínda. Saneamentos, que falaba antes a señora Piñeiro, no lugar da Pedrado, en Amil, levan 8 anos esperando. 8 anos esperando polo que se lle resolva o saneamento. Outra cuestión que hai que abordar e que insistimos moitísimo son as fosas de decantación, que lle temos levado continuamente ao pleno porque nós recibimos queixas dos veciños e das veciñas que ven como se está verquindo directamente aos ríos, aos regatos. Chegamos ao pleno, maravillosamente está todo, parece ser. Pois nós consideramos que hai que abordar esa situación de unha vez por todo. Ao respecto dos viais, pois nós consideramos que hai que facer un plan de mobilidade en serio, de seguridade e con calidade. Hai moitísimas cousas por facer, mogollón de un montón de pavimentacións que están por facer. Por exemplo, no vial da curva da Retorta, non sei se sabe onde lle falo, pois aí, evidentemente, eso está que dá pena. O recrecido das arquetas pluviais das casiñas pedinlla eu en pleno fai 8 anos. A pontella do lugar das casillas está fundida, parece ser que non é necesario. Pero, bueno, nós queremos seguir abordando máis situacións. Por exemplo, no 2015 plantexábamos xa unha moción para facer o acceso ao lugar de Sabadín. Creo que iso, despois de 4 anos, que se vai abordar agora, despois de 4 anos. Hai unha moción do Bloque Nacionalista Galego, sí ou non? Pero nós queremos abordar máis necesidades. Despois hai máis roldas para non facer monólogos. Vale. Despois hai máis roldas para seguir falando destes asuntos. Vostede xa comentaba antes a cuestión das mellores na rede viaria, un tema que tamén introducía agora o BNG. Vou introducir tamén outro tema no debate, a cuestión do saneamento, preguntarlle polas actuacións que se fixeron e polas que están por facer. Vale, ahora mesmo no Concello de Moraña máis do 95% dos veciños teñen rede de saneamento, con datos oficiales. Estamos traballando nestes meses, neste ano, no saneamento das Terreiras, Batante, Xugueiras e Castro, con máis de 300.000 euros. Eu creo que, claro, as depuradoras do rural verten ao río, sí, claro. Pasa un proceso de depuración e verte ao río. Pasa un proceso de depuración e verte ao río. Temos as depuradoras con todos os controis anuales e podemos decirlo ben claro, porque outros concellos non as teñen e teñen multas. Nunca tuvemos unha multa, temos os controles ao día, as analíticas ao día. Por lo tanto, non veña aquí a asustar a xente de que Moraña está toda contaminada polas depuradoras que hai no rural. Que hai algunha depuradora que pode, algún bombeo que se pode atascar no momento e se vai a arreglar,
correcto, hai averías nesas instalacións, vale? Pero non veña aquí a decir que estamos contaminando todos os ríos, que, por certo, tendo unha reunión coa Xunta de Galicia e con concellos limítrofes sobre o tema do saneamento, o saneamento de Moraña está funcionando. As depuradoras, a EDAR de Afieiras e as depuradoras que temos no rural. Que hai algunha avería, que hai algún caso puntual que se arregla no día, perfectamente. E lle digo respecto, pois tamén, isto non é meu turno de intervención, quero lembrar, agora que comenta, un momentiño, agora que comenta, porque como un momentiño, agora que comenta vostede, é certo que hai quendas de intervención, pero sí que é certo que queremos que isto sexa un debate, sí que se pode retrucar na medida na que nos respectemos todos. Entón, eu antes, eu digo que o din os veciños e as veciñas. No, é que vostede antes me dixo, por favor, non me interrumpa no meu turno de intervención. Ahora eu digo mismo, o presentador pois xa estamos empatados, agora continúen. Solo era unha puntualización. Continúen. Co debate. E falaba de outros servicios no rural tamén, falaba dos servicios da recollida de basura, que, bueno, acostumbrados a publicidade engañosa que moitas veces nos fixo o BNG, como foi, isto xa foi na legislatura pasada, cando se dedicou a facer reunións polas parroquias anunciando que o Partido Popular iba a subir o recibo da basura. 8 anos despois non subimos o recibo da basura, están congelados os impostos e acabamos de firmar un convenio con Sogama que se conseguimos reducir a reciclase, ou se conseguimos reducir o porcentaxe de residuo que se envía á planta, vamos a reducir un 10% o recibo da basura. Imos coa candidata do PSDG, xa temos sobre a mesa cuestións de melloras na rede viaria, tamén cuestións de saneamento, sobre todas estas cuestións, que propostas ten o seu partido? Bueno, eu creo que sobre saneamento lle quedou unha situación moi favorable a este goberno, xa que lle quedou a depuradora do polígono de Afieiras feita con mantemento durante 20 anos. Entón, esos cartos que non se invertiron aí puderonse invertir en bombeos todos os anos, en conexións ao saneamento. Con respecto á basura que comentaba agora, creo que temos que poñer man nese tema, porque ano a ano as toneladas de basura que estamos xerando son cada vez maiores, e, polo tanto, eso custanos non directamente do bolsillo de cada un de nós, porque o imposto é verdad que está conxelado, pero sí das arcas do Concello. Temos que apostar pola compostaxe dunha vez por todas e facer que Moraña sea moito máis ecolóxica e non podemos estar producindo tantas toneladas de basura e aumentando as ano a ano. Ben, escutamos o candidato do BNG, adiante. Eu non sei onde saca a señora Piñeiro isto de que nos fomos anunciando polas parroquias de que o PP iba a subir o recibo, é que non sei de onde o saca. Na misa foi unha reunión. Non sei onde, é que usted non vai ás nosas reunións, non sei, quen lle conta esas cousas. Déixeme falar que estou no meu turno. Ben, nós, evidentemente, nas parroquias hai unha cuestión que hai que abordar dunha vez por todas, que son o tema da protección dos núcleos. É dicir, o que non podemos permitir é que teñamos eucaliptos á porta das casas. Nós consideramos que hai que facer unha ordenanza reguladora de aproveitamento de cultivos, porque iso é unha cuestión de seguridade e de prevención de incendios. Hai outra cuestión nas parroquias que hai que abordar, que son as novas tecnologías nas parroquias e en todo o Concello. É dicir, é lamentable que de Alende hasta a 1000, que casi non podes facer unha chamada telefónica, porque non hai cobertura, xa non falamos de conexión a internet. Despois hai unha campaña da Xunta que di ruralízate, claro, ruralízate, pero non temos servizos. E eses servizos, hoxe en día, en Moraña non os temos. E son cuestións que hai que ir abordando. E o Partido Popular non os abordou. Nós queremos apostar tamén por infraestructuras de carácter rural. Queremos apostar por aproveitar ferramentas como pode ser a concentración parcelaria, bueno, pois para unha cuestión de ordenación do rural e para unha cuestión de impulso tamén como actividade agraria, non? Que temos no terceiro bloque como medidas económicas. Evidentemente, temos transporte público deficitario nas parroquias tamén, e nós fixémoslle propostas. O Bloque Nacionalista Galego non só se presenta ás eleccións, está durante os 4 anos facendo propostas, iniciativas, e puxémoslle propostas. E o Partido Popular, que goberna, votou en todas en contra, sí ou non, está recollido nas actas. Sí. Ben, os contenedores de vidro e plástico tan demandados, bueno, pois ao fin se están colocando ahora os de plástico a última hora, aínda que xa estuveron na nave do Concello almacenados non sei canto tempo. Ben,
a limpeza dos contenedores de lixo e a restitución dos rotos é algo necesario. Están todos rotos, cosidos con alambres, estas cuestións hai que abordalas. E a limpeza, ás veces no verán, non hai quen ature o cheiro. E unha última cuestión que nós queríamos facer como proposta que é, para levar no noso programa, a posta en valor de núcleos habitados. Por exemplo, Coseirado, que hubo unha actuación, é certo, hubo unha actuación, pero ti chegas a Coseirado e a verdade que a imaxe de non limpeza non é suficiente. Podemos falar do núcleo do Ruibal, en Amil, un núcleo tradicional. Despois teremos tempo de falar na última rolda, e a última rolda sobre a materia de infraestructuras, aproveiten o tempo que lles queda, que xa é pouquiño, 1 minuto e medio aproximadamente a cada un, e seguimos con máis asuntos. Bueno, me toca aclarar unha serie de cuestións que non quero que os veciños se marchen e pensen que aquí todo o que se está dicindo, pois moitas veces vimos aquí, falamos, e non somos consecuentes con que se actuou, non? Falaba a candidata ao Partido Socialista do saneamento, da depuradora. A depuradora non é do Concello, unha depuradora da Xunta Galicia, o mantenimento corre a cargo da Xunta Galicia e a inversión a fixa a Xunta Galicia. O sea, nós non temos aí ningún coste para derivar eses cartos a outro sitio. Pero se tanto lle preocupa tamén o saneamento, non sei porque o seu partido votou en contra dun saneamento na Rúa 12, en pleno casco urbano, para conectar un saneamento que aí sí que había un vertido nunha zona desa rúa. Pero bueno, quero, despois de falar desto, en canto a servicios públicos, o Bloque Nacionalista Galego tocou dous servicios moi importantes no noso Concello e que a verdade me di que non fixo, que o Partido Popular non fixo nada por eso, pola fibra óptica, non fixo. Foi o único goberno do Partido Popular que conseguiu financiación para instalar a fibra óptica no Concello de Moraña. Se fixo despliegue nos polígonos industriales, se comeza ahora co casco urbano e con varias aldeas do rural. E está outro proxecto que sale adxudicado, pois Paraños, Souto, Challán, Alberguería, Soar, e non sei se me queda algún atrás que non teño aquí os datos, pero eses primeiro, e agora está outro proxecto en marcha na Antega de extensión do rural, e eso é unha realidade, non que se hai cobertura, se hai internet, se hai non sei que, non, eso é unha realidade. E respecto ao transporte público, perdona un segundo, outra mentira tamén que lle contou aos veciños, e eu entendo que pudo crear confusión unha información que saliu nos medios. Rectifique e disculpe e diga aos veciños o que hai do transporte público. Eu, por último, quero falar dos edificios públicos, xa que creo que necesitamos unha reestructuración na utilidade. Agora que imos ter un novo auditorio tamén, para que se van a empregar esos edificios. Creo que tamén a Policía Local e Protección Civil necesita un local propio, o CIN necesitaría tamén un local propio e non estar na porta do Concello por máis privacidade. E creemos que unha vez que este feito o auditorio, haxa un lugar propio para as asociacións do Concello e volver a reestructurar as súas utilidades. Imos ter a Casa da Cultura con aulas, a Escola de Música na Casa da Cultura, no auditorio imos ter a Asociación da Terceira Idade en principio, que o que se dixo. Creo que é necesario evitar as duplicidades que vai haber para evitar tamén o mantemento excesivo, o custe do seu mantemento para todos nós. Ben, pois remalta esta rolda o que a señora Piñeiro molesta allí que o Partido Popular faga propostas de cuestións necesarias para Moraña, que nós entendemos que hai que abordar, non? Nese sentido, queremos facer unha proposta que levamos anos insistindo na necesidade de crear un punto limpo. Estáse vendo como se están creando verquidos incontrolados por todo o Concello, electrodomésticos no medio do centro urbano de Santa Lucía. Na parroquia Amil, ainda vin eu onte, ciscados ao lado dos contenedores voluminosos. Non hai un protocolo de recollida de voluminosos e eu creo que é un servizo que se pode prestar aos veciños e hai que crear un punto limpo. E enlazando que a proposta, evidentemente, que nós queremos apostar por unha xestión diferente do lixo e apostar polo plan Revitaliza. Somos o único concello da comarca que non se aderiu ao plan Revitaliza, un plan que están mirando desde Europa, un plan que foi a mellor experiencia ambiental do Estado, que están vindo de outros lugares do Estado a mirar, porque é unha experiencia que está funcionando e encima é unha experiencia que está creando emprego, que iso é o que lle molesta a vostedes. E despois, claro, o Partido Popular de Moraña... Todo o contrario. Disculpe. O Partido Popular de Moraña, espero que se me compensen os segundos. Estamos perdendo agora. O Partido Popular de Moraña fálanos dun plan de compostaxe irreal. Non hai un plan de compostaxe en Moraña, hai un reparto de
de contenedores única e exclusivamente. Ben, ao respecto da carretera de Rebón, que falaba a señora Piñeiro antes, eu vexo que ela non quer entrar nas ilegalidades nin nas irregularidades cometidas durante a etapa do Partido Popular. 15 segundos. E eu tampouco vou entrar, digo en serio. Pero vostede sabe que hai un proxecto elaborado, que hai disposición, había disposición para facelo e había orzamento. E a única que non quixo facelo foi vostede. Pero que curioso que Remate. cando se... Déxeme... Ten que rematar. Déxeme 10 segundos. 10 segundos e remate. Cando o Partido Popular, bueno, nun anuncio electoralista, presentou o plan de mobilidade dicindo que se iba a actuar sobre o trazado existente. O plan de mobilidade recolle as actuacións futuras do goberno de Moraña. E vostedes dixeron que se iba a actuar nese plan de mobilidade durante o trazado existente. Ten que rematar porque marchamos a publicidade, facemos o primeiro alto no camiño e despois estamos de volta aquí no Contrastes. Pois seguimos neste Contrastes Moraña nesta noite electoral e tamén noite de Xoves Santo. Imos falar agora de emprego, de economía, tamén dos sectores productivos que existen na localidade ou que se poden crear no concello e tamén, por suposto, do turismo. Nesta parte do programa arranca a orde de intervencións a candidata do PSDG-PSOE, que está aquí sentada á miña esquerda, cando queira. Ben, eu creo que unha parte importante da economía do noso concello é o comercio local. O comercio local leva estancado moitos anos. Creo que dende o Concello, dende o goberno que sea, temos que facer políticas activas por que este comercio se acabe de asentar e empece a funcionar realmente. Creo firmemente que temos que implantar unha mesa do comercio local, incluindo tamén a autónomos, a pequenas empresas, para entre todos poder chegar a dinamizar dunha vez por todas a economía dentro do noso concello. Temos no noso concello 1.153 afiliados á Seguridade Social, da que 324 son autónomos, e temos unha taxa de desemprego, temos 298 parados. No último mes só temos 2 desempregados menos, 2 mulleres. As mulleres son a taxa de desemprego máis alta dentro do noso concello, temos máis mulleres desempregadas que homes. Por lo tanto, creo que aí temos que aplicar políticas activas para conseguir emprego real aí. Creo que apostando polo noso rural, xa que somos un concello basicamente rural, temos moi pouca explotación gandeira e agrícola. Creo que por esa parte podemos chegar a crear un gran número de empregos. E xa digo, sobre todo para as mulleres do rural, que son as que máis maltratadas están neste sentido. Por outra banda, creo que tamén, apostando polo turismo dentro do noso concello, xa que temos unha enorme riqueza paisaxística, de patrimonio, temos a Ponte Nova, que a temos olvidada, o río que levamos anos en poñerlle a man encima, é un atractivo turístico para a nosa zona increíble. Apostando por revitalizar todas esas zonas naturais, facendo miradores na zona da Amil, que temos unha paisaxe increíble. Apostando polas nosas festas, polo noso turismo rural, en definitiva, pero durante todo o ano, non só centralo nun mes no verán. Estou a falar da festa do Carneiro Espeto, a festa do Porquiño, no que centramos todas as actividades nese mes. Temos que poder estendelo a unhas actividades durante todo o ano. Venega. Sí, eu neste apartado vou falar de financiamento local e de emprego. E quería falar de financiamento local porque efectivamente hai unha discriminación de todos os concellos galegos. Na Federación Galega de Municipios e Provincias hai unanimidade ao respecto desta situación, é dicir, estamos recibindo 50 euros menos por habitante que o resto dos concellos do Estado. Isto supón un 20% menos que de achegas. O Partido Popular e o PSOE, que están na Federación Galega de Municipios e Provincias, en isto, en Galicia están de acordo, cando chegan a Moncloa parece que se lle esquece, non? E nós, efectivamente, temos unhas características especiais nos nosos concellos, e en Moraña tamén, dispersión poboacional, unha poboación envellecida, e iso, evidentemente, costa máis, os servizos son máis caros, encima recibimos menos.
un 20% menos. Nos estamos propoñendo desde o BNG, pois, bueno, facer un concerto económico a través dunha facenda galega e poder dar eses servizos de calidade para os cidadáns. O respecto do emprego, efectivamente, para nós é algo fundamental. A pesar de non ser unha competencia estrictamente municipal, bueno, pois hai espacio para promocionar, para incentivar a economía local, pois a través de fomento, de programas de colaboración co comercio local, como decía a candidata do PSOE. Non queremos esquecernos no BNG dos emprendedores, de toda esa xente que ten negocios, que son, na maioría deles, autónomos, e que manteñen pequenas empresas que xeran moita economía, que xeneran emprego, e que, bueno, que hai moitos sectores con arraigo en Moraña, non? Aserradoiros de pedra, carpinterías, panadería, ferreiros, etc., etc., non? Hai que seguir apostando por obradoiros de emprego, mancomunados, eu xa sei que o goberno o estivo facendo, e tuvo o noso apoio sempre. Queremos apostar, evidentemente, por desenvolvemento de chan empresarial. E hai un dato fundamental, co goberno do Partido Popular durante 8 anos, 0 metros cuadrados de desenvolvemento de chan empresarial. E ese é un dato obxectivo, señora Piñeiro. Imos coa señora Piñeiro precisamente sobre esas propostas para a creación de emprego e tamén para a mellora da economía local, cando queira. Moi ben, bueno, pois eu fago unha reflexión aquí e nunca estarei satisfeita hasta conseguir o 100%, pero desa baixa de emprego do paro que tivemos no noso Concello nesta legislatura do 40%. E digo que non me sinto satisfeita, sino que loitarei porque sea ese 100%. É certo que as políticas de emprego non dependen moitas das administracións locais, pero sí temos que facilitar o emprego e temos que facilitar eses bons resultados económicos. Moraña foi dos primeiros concellos que se adhiriu a un convenio da Xunta de Galicia como Concello Emprendedor, donde se fixeron unhas grandes rebaixas fiscales favorecendo a implantación de empresas no noso concello. E está dando resultado, porque temos uns datos de incremento de empresas no noso concello que desde o ano 2016 que se crearon 4 novas empresas, no 17 6 novas empresas, no 18 8 empresas novas e o que levamos do 19 2 empresas novas. Desde o punto de vista de administración local, si estamos apostando polos obradoiros de emprego que deron postos de traballo a máis de 75 personas con unha financiación de 700.000 euros e tamén a plans de emprego en colaboración con outras administracións públicas, que datos recentes do ano 18 falamos de emprego para 61 personas. Tamén temos programas de formación, tamén temos programas de integración de persoas ao mercado laboral, como son as clases da ESO para adultos. Tamén temos as de reducción de abandono escolar e tamén conxelamos os impostos. En Moraña tamén fixemos rebaixas fiscais nos coches con unha antigüedade superior aos 25 anos e un imposto de ben inmuebles. Bueno, me gustaría que recordara aquí todo o que se fixo o Partido Popular, porque solo escuitamos unha do BNG. Pois eu poño en valor tamén as do goberno do Partido Popular, que foron moitas. Do 95% no imposto de bens inmuebles para explotacións gandeiras, forestales e agrícolas. Por eso que apostamos polo rural e por as industrias. Eso creo que foi unha moción do Partido Socialista. A verdade é que deberían gobernar vostedes, porque parece que todo fan vostedes, pero antes de que chegáramos noso goberno fomos pioneiros en moitas das cousas. E é certo que foi dos dous grupos políticos e que estivemos de acordo os tres grupos políticos, como debería ser en moitas das cousas. Hubo un plan de emprego que propuxo o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE votaron en contra. Sobre a cuestión dos Eu estou falando desde que cheguei ao goberno do Concello de Moraña. Sobre a cuestión dos impostos falaremos na seguinte rolda. Agora imos facer unha segunda rolda con varios dos asuntos que se trataron agora, por exemplo, o de como asentar empresas na localidade, un asunto que xa comentaba a candidata do Partido Popular, como facer, ten a quenda de palabra o PSDG despois vostede, como facer que no Concello de Moraña se vayan abrindo máis negocios e tamén se vayan asentando novas empresas. Pois para asentarse novas empresas o que é primordial é ter chan industrial para que estas empresas se poidan asentar. É certo que dixo ela que nos adherimos a un plan da Xunta na que se bonifica o IBI, entre outras cousas, as empresas que veñan novas aos nosos polígonos, pero creo que tamén deberíamos de bonificar as que xa están, porque é máis importante manter as que xa temos aquí, que é máis probable que se queden a que outras veñan de fora. De feito, temos unha grande empresa en Moraña, que foi a primeira que veu para o noso polígono industrial, que é a de Vandalux, de Celtic Group, que agora vai abrir unha nova nave en Santiago de Compostela, creando 100 postos novos de traballo. E o mellor
non sei. Que oportunista O son mellor non esos sei, datos pero neste era momento, mellor intentar amarrar as empresas que xa temos no noso chan e non intentar captar outras Sabe que non vostede desa sabemos. inversión por los motivos que son? Bueno, pois eso creo que é un tema particular e privado dunha empresa que non me na conta Probablemente sacalo aquí. sí, Claro, pero falemos neste en debate, xeral, non? falemos Digo eu. da cuestión empresarial en xeral, Porque sen podría poñernos darlle máis datos en casos dese concretos proxecto, dunha vale? empresa Seguramente, en concreto. pero digo, eu creo refírome a que o mellor é mellor bonificar as empresas que xa temos aquí. Pero vostede a debe todas. saber ben, porque co goberno do Partido Socialista se implantaron esas empresas e gracias a ese chan industrial que había nese momento que noutros concellos non había, están en Moraña e tiveron unhas bonificacións tamén a hora de chegar ao Concello de Moraña, non? Por parte dun goberno do Partido Socialista. Vostede non pode dicir que o Partido Socialista non fixo todo o que puido Non, máis dixe, por atraer todo o esas empresas, contrario. porque creo que todo o Todo o traballo que se contrario, fixo dixenlle foi que estaba gobernando o por Partido parte- Socialista, por por parte- eso me extraña por que parte vostede de- non Imos deixar que coñeza, non? conteste. Adiante, Bueno, continúa. eu creo que sobre este tema é necesario máis chan industrial para que outras empresas poidan vir ao noso concello e bonificarse as que temos aquí para intentar que se queden e que non sexa por esos motivos que se vayan daqui. Moi ben. Non se vai ninguén. Moi ben, pois damos a palabra agora Non se vai, ao Benegán. Eu volvo a dar o dato. Cun goberno do Partido Popular en 8 anos, 0 metros cuadrados de desenvolvemento chan empresarial, e iso xa o di todo. E eu quería referirme á baixada do paro da que falaba a señora Piñeiro. Efectivamente, a tendencia do paro está baixando. Creo que temos que seguir estando preocupados porque hai 300 veciños e veciñas en situación de desemprego, pero eu creo que para entender ese descenso pois hai que un dato fundamental que non podemos obviar, e é que en Moraña, desde que gobernan vostedes, a poboación está baixando. Enseño a gráfica, desde que vostedes gobernan, máis de 200 habitantes que perdimos, e xa no último mandato, 2015-2018, último dato que se coñece, o padrón de habitantes, 158 habitantes menos. E isto é un dato que hai que abordar, señora Piñeiro. Eu creo que nunca lle escoitamos ao Partido Popular, nin a vostede, unha sola palabra, nin unha sola medida, nin unha sola proposta, e vostede non considera que isto é un tema para abordar entre todas as forzas políticas e co tecido económico e social de Moraña. Vostede non o considera. Porque é evidente que se perdemos poboación, vamos a perder fondos económicos, vamos a perder servizos. Eso é así, e nesta dinámica que estamos, donde vostedes levan máis de 200 habitantes perdidos, pois eu creo que isto debemos abordalos. E voulle dar un último apuntamento. Ali onde goberna o Bloque Nacionalista Galego, a poboación está medrando, e dígolle exemplos, Barro, Pollo, Pontevedra. E vostede cree que isto é froito da casualidade? Vostede cree que é froito da casualidade? Carai, traía a cousa preparada que foi as neves. Estamos falando da comarca de Pontevedra. Barro, Pollo, Pontevedra. Non é froito da casualidade. Unha poboación, vamos, un pouco atrevido. Remate que lle quedan 15 segundos. Eu creo que é froito da xestión, de ofrecer e facilitar servicios, mellorar a calidad de vida, incentivar a economía, ter proxecto político, cousa que o Partido Popular nin ten proxecto político e nin ten equipo, porque vostede non ten equipo. Imos con vostede, precisamente, adiante. A verdade é que estou encantada de que me diga que non teño equipo, que teño un gran equipo, non un equipo, un gran equipo. Estou encantado de que me diga que trae as cousas preparadas, porque teño que vir preparada tamén. Porque uns traballamos desa maneira e outros traballan de outra maneira. A min gusta a miña forma de traballar e a vostede lle gusta a súa e é tan respetada como a miña tamén. Que non temos chan e que non se fixo nada por chan industrial. Antes tamén mencionaba que non se arrasou a ponte de Mos. Claro, non, porque que as cousas non se poden facer un día para outro. Aí hai Aguas de Galicia, que temos un permiso pendiente de Aguas de Galicia por unhas aletas do río. E o chan industrial, vostede sabe perfectamente que votou en contra a ampliación do polígono industrial de Afieiras. Votou non contra, digo se votou en contra a favor. Votou en contra. No, eso non é certo. Votou en contra unha ampliación. No, eso non é certo. No, é que non o digas Bloque cousas Nacionalista sesgadas. Galego, non digo as cousas sesgadas. Non apoiamos o Plan Xeral de Ordenación Municipal tal como plantexou. E dentro do Plan Xeral está unha ampliación do polígono industrial de Afieiras. Pero eso non é certo. Como que non é certo? Acabo de dicir ora vostede. Entonces, pero sí co apoio do Partido Socialista e do Partido Popular, vamos a facer a ampliación do polígono industrial nas Afieiras. Onde está o Plan Xeral? Que hai, pero que claro, pero canto vostede é un funcionario de administración pública e debería saber os plazos das tramitacións. E vostede debe saber que hai uns informes sectoriales, que ahora mismo se os temos todos e que vamos a facer a aprobación definitiva. Por eso mismo, un plan xeral non
aproba desde o dun mes BNG para outro. advertimos. Non foi falta que me advirte, eu Sí, conozco sí. os trámites tamén, Sí, e sí. eu sei que eso non se fai dun mes para outro. Vostede tamén o sabe, pero o importante é decir aquí que non se fixo nada. Pois agora vai haber máis chan industrial e vamos a apostar por máis empresas e van a vir máis empresas para Moraña tamén. O exemplo está claro, Celtic Story vai para Santiago. Volvemos a nombrar unha empresa e eu podería Claro. falar moito desta empresa Claro. polas reunións que mantiven tamén Claro. coa empresa, vale? E vamos a deixalo aí, porque eu non vou a particularizar en ninguna empresa do polígono industrial, nin da súa estrategia industrial que teña a propia empresa, unha empresa privada, porque non me compete Si a min. non hai chan Me industrial, non me poden vir. compete a min outras cousas nas que se están Vaya traballando. rematando. Por lo tanto, son uns datos alentadores, e iso é o que a vostedes les doe, que sean uns datos alentadores da baixada do paro, da creación de empresas no noso Concello e da creación de emprego. E é certo, porque senón con estes datos, son uns datos que non mos a inventei eu, que a candidata do Partido Socialista antes mencionaba os inscritos na Seguridade Social. E son datos correctos, pero claro, non queda ben decilos, por que? Porque o goberno... Quedan moi ben decilos por veciños de Moraña, olvídense do Partido Popular, pensen nos veciños de Moraña. Imos coa candidata do PSDG, agora sei a cuestión do chan para as empresas e tamén do tema do peixón, precisamente sobre ese planeamento urbanístico. Que visión ten vostede desta cuestión? Pois eu creo que primordial xa o plan xeral saia á luz, que se poda aplicar dunha vez para eso, para poder ter máis chan onde as empresas vexan como Moraña un reclamo importante e se poidan asentar aquí coas bonificacións do IBI que van ter. Esperemos que moitas delas nos chamen para preguntar por esas parcelas. Tamén espero que cando cheguen teñan todo o suministro que necesiten para poder asentarse dunha vez, porque unha vez que aprobe o plan xeral, supoño que se empezará a traballar por esa zona para que as industrias poidan vir e asentarse aquí. Ben, eu quería falar tamén do comercio, que empecé a falar un pouco antes. Creo que nos olvidamos un pouco del. E dentro do comercio quería falar tamén da feira que se ven celebrando en Moraña cada 15 días. Esta feira está un pouco olvidada, está na esplanada de detrás da plaza ali na feira e creo que non é un sitio idóneo para que se siga a facer. Xa que nas últimas, en Galicia, como todos sabemos, en Moraña, chove día sí e día tamén, entón creo que non é un sitio para que a xente poña os seus postos, menos atractivo para a xente ir mercar ali. Creo que deberíamos devolvela adiante dos comercios para así dinamizar un pouco máis a compra e animar a que a xente invirta un pouco máis tamén nos comercios do propio pobo e non son nos comerciantes que veñen de fora. Creo que entre os dous se poden retroalimentar, dicindo así de alguna maneira. E penso que iso, incluso pensando tamén antes tiñamos a praza de Abastos, onde poñían os postos, pois, a froita, o peixe, etc. E agora témolos ali debaixo dun tellado pequeno, que provisionalmente pois foi unha medida que estivo ben, pero creo que lle debemos de poñer un lugar, ou mellor no mesmo lugar, pero algo máis axeitado para que poidan estar dunha forma cómoda. Temos sobre a mesa solo industrial, o comercio que introducía o PSDG e tamén a cuestión do planeamento urbanístico e a quenda do BNG adiante. Do chan industrial xa dei o dato. 8 anos do Partido Popular, 0 metros cuadrados de chan industrial. E ese é un dato obxectivo, señora Piñeiro. É un dato obxectivo. É un dato obxectivo. Ben, eu quería introducir, porque como estábamos falando de incentivar e promocionar a economía, nos fomos así un pouco ás veces polos lados, quería falar do turismo, que xa se falou aquí, porque, no turismo pois é un sector que nós entendemos que está infravalorado. E entendemos que deberíamos facer un plan estratégico de turismo, pois que contemplara medidas concretas con pequenas infraestructuras. Por exemplo, nós propoñemos pois que se faga unha área de autocaravanas. Por que? Porque é un sector que está medrando, é un sector que move moitísima xente, é un sector que move xente durante todo o ano. E nós, efectivamente, temos moito espacio para traballar no turismo, porque temos un centro de interpretación do patrimonio, por exemplo, que debemos poñelo en valor e dalo a coñecer, pechado a cal e canto, nalgún día convertido en galpón de ferramentas polo Partido Popular.
Temos unha festa do Carneiro Aspeto que eu creo que, bueno, pois despois tamén me gustaría falar dela, porque sabe que no seu día lle fixamos unha proposta de mellora, porque o ano pasado foi sentir mayoritario de veciños e veciñas foi un desastre. Cal é o sentir de mayoritario? Vostedes entran nas rutinas, na monotonía de facer as cousas, e eu creo que ás veces hai que darlle cambios. E nós entendemos que o turismo debemos diversificalo, complementalo, con turismo ambiental, turismo etnográfico, recuperación dos miños das laxes, un espacio fundamental, turismo etnográfico, fluvial, recuperación do río Umia e da Ponte Nova. O río Umia, que está como está, e vostede é consciente, o que pasa que miran para outro lado no Partido Popular. Temos patrimonio tamén, con dúas igrexas románicas, etc. Temos que potenciar e sinalizar rutas, aproveitando, bueno, pois ese espacio que nos dá ahora a ruta mariana que temos entre Braga e Muxía. De contado falamos da cuestión dos impostos, tamén da situación económica do municipio, que dalle unha última quenda a vostedes sobre estas cuestións que tiñamos sobre a mesa, tamén se introducía agora a cuestión do turismo, tiñamos antes tamén a cuestión do comercio e tamén a cuestión industrial. Ben, respecto ao que falaba a candidata ao Partido Socialista e nombraba tamén o candidato do Bloque Nacionalista Galego respecto á ubicación da feira, é certo que non está ahora no mellor momento, sobre todo cas obras que se están levando a cabo tamén ali no edificio do antigo mercado da Plaza Bastos, pero tamén sodes conscientes, e o sabedes, que esa mellora está dentro dese plan xeral que se aprobará e se actuará. E non podemos actuar mentras non teñamos eso avanzado. Por outra banda, quería aclarar que si temos unha mesa local do comercio, o que fai falta, e por eso se deu de baixa e estaba ahora mismo para reformarse unha asociación de comerciantes, que é obligatorio que formen parte un centro comercial aberto ou unha asociación de comerciantes que ahora mismo non está funcionando. Estamos á espera de que se reactive e poder reactivar a mesa local de comercio. Pero a mesa local de comercio estaba en funcionamento e se fixeron varias reunións e se fixeron varias intervencións formando parte desa mesa local de comercio tamén a Asociación de Comerciantes do noso concello. Os que estaban aí na directiva o saben, e algunhas actuacións precisaban dese acordo da mesa local de comercio que así se levou a cabo e que lle agradezo a súa colaboración. E pola parte do turismo, a verdade é que, bueno, temos ahora en marcha ese turismo religioso con esa vía mariana que acabamos ahora de firmar e de inaugurar. Están os primeiros peregrinos, espero que Moraña pois aí abandeire un pouco a vía mariana por ter un dos santuarios máis importantes de todo ese camiño mariano. E por outra banda, pois, bueno, o programa do Partido Popular anunciado xa fai unhas semanas, pois leva tamén esa reforma e esa recuperación integral do río Umia. E eu son consciente deso, son consciente. A vostede lle dá risa, vostede foi a Bruselas a ver se lo arreglaban alá, pero non sei se lo arreglaron, non nos contou nada do que falou alá en Bruselas. Eu o levo no meu programa electoral e levo un programa electoral onde se contou. Pois o Partido Popular o leva no programa e non miro para outro lado, porque ese problema se vai arreglar en Moraña. Deixámolo aquí para introducir a seguinte cuestión que xa lanzaba eu antes, a cuestión da situación das arcas municipais e tamén a cuestión dos impostos que farían vostedes no caso de que vostedes sexa reelexida ou no caso de que algún de vostedes chegue á alcaldía do municipio, que facer cos impostos, se subilos, se baixalos ou se pola contra mantelos tal e como están. Dolle a palabra á candidata do PSD, adiante. Eu creo que os impostos non se poden subir, é dicir, un servizo que se dá nunca podemos esperar que sexa pagado polos habitantes do concello, porque sería inasumible, tendríamos que triplicar as tasas para que se puderan asumir esos servicios. Por lo tanto, creo que a conciliación dos servicios dos impostos está moi ben feita, creo que así debe de quedar. Por outro lado, quería facer un apunte ao de antes do proxecto do río Umia, da Ponte Nova. Vostede sabe que fai 3 anos, antes de que o anterior voceiro me deixara a min a fronte disto, tiñamos un proxecto mirado entre os dous partidos para a Ponte Nova. Quedou aí nun caixón. Eu non sei se a súa proposta
para estas eleccións é a mesma. Máis ambiciosa e ampliar esa proposta que tiñamos co seu porque non se fixo compañeiro. ata agora, é dicir, o que dicía antes, eu non estou en contra do campo de fútbol de Mirallos, que non parezca eso, pero creo que o ímpeto que puxo en conseguir das distintas consellerías os cartos para invertir nesa rehabilitación do campo, do graderío e das cafeterías, que o podía ter feito xa dende fai 3 anos para poder ter agora feito o proxecto da Ponte Nova. Pero isto non funciona así, o Porque creo ímpetu é que o mismo para todo. O turismo de Moraña, turismo que tiñamos xa fai moitos anos, que atraía a Ponte Nova, poderíamos ter neste momento. É moito máis, porque as sendas que se fixeron, o mellor no resto do Concello, que non digo tampouco que non sexas necesarias, poños por exemplo, pois tamén poderían ser sendas que percorreran o río Umia xa e que traería moita máis xente de fora e facer un proxecto. Pero para percorrer o río Umia temos que mellorar as marxes do río Umia, non? E iso vai ser un proxecto moito máis ambicioso. E eu lle poño ímpetu a todo. O que pasa que hai momentos no que se pode invertir nunhas cousas e noutros. Non temos financiación desde o propio Concello, dependemos das administracións e temos que buscar as oportunidades e temos que estar aí e traer todo o bo para Moraña. 10 segundiños para contestarlle se quere, se non pasamos ao seguinte. Non sei. Non, pois pasamos ao Benicá sobre a cuestión que o formulaba de entrada, a cuestión dos impostos tamén. Simplemente por unha alusión, efectivamente, señora Piñeiro, eu fun a Bruselas a darlle voz aos problemas do río Umio, porque o Partido Popular, nin nos concellos, nin no Parlamento de Galicia é consciente do problema que hai do río Umia. E polo menos ali escoitaron a realidade do río Umia. Espero que traia unha Señor solución. moderador, eu insisto, lleno que lles dixen en varias ocasións, é un debate, hai opción de retrucar, non está... Respecto dos impostos... Non só pode interrumpir vostede, podemos interrumpir os dous. Efectivamente, pídolles que continúen falando da cuestión que nos compete. Respecto dos impostos, eu xa falei ao inicio do financiamento local, que acaba a máis refrendalo a señora Piñeiro, é dicir, necesitamos os cartos que nos manden do Estado e das outras administracións. Estamos sendo discriminados os concellos galegos, recibindo 50 euros menos por habitante para dar servicios, uns servicios de calidade. Pero, desde logo, o que nós, desde o BNG, entendemos que a mellor rebaixa fiscal que lle poderíamos facer aos veciños e veciñas de Moraña sería ter unha tarifa eléctrica galega. Porque, desde logo, todas esas empresas eléctricas que nos están usurpando os nosos ríos, os nosos montes, etc., pois e nos están cobrando unhas tarifas desproporcionadas. Non sople así, porque, por exemplo, no Concello de Muras, gobernado polo Bloque Nacionalista Galego, hai iniciativas deste sentido donde incluso se lle paga o 100% da factura eléctrica aos veciños e ás veciñas. O que pasa que vostedes, como non ven máis alá, non teñen proxectos, van a rutinas, pero hai cousas, hai iniciativas, e o Bloque Nacionalista Galego, donde goberna, aplica medidas transformadoras, e esta é unha delas. Desde logo, para nós sería a mellor rebaixa fiscal que lle podíamos facer aos veciños. Unha tarifa eléctrica galega, dixemos, non pagarlle a todo, estou falando dunha tarifa eléctrica galega. En todo caso, en Moraña, hai que dicir dúas realidades máis. A taxa da auga subiu co goberno do Partido Popular e hai un catastrazo que se aplicou sendo o señor Montoro, ministro, porque agora equivoqueime polo da ministra, o señor Montoro, ministro do Partido Popular, catastrazo. Iso é a realidade dos impostos de Moraña. Imos co Partido Popular. Vale, pois en canto aos impostos do Partido Moraña, do Concello de Moraña, desde o ano 2011 congelamos os impostos, fixemos esas rebaixas fiscais, e a vostede dalle risa, pero a mí sí que me dá risa dicindo que o goberno do Partido Popular do Concello de Moraña subeu a taxa da agua. Pero onde se viu eso? Eso non é verdad, porque vostede está nun pleno dunha corporación do Concello de Moraña e todos os impostos e todas as tasas pasan polo pleno. Que votou vostede? Que votou vostede? Co Partido Popular. No Concello de Moraña o Partido Popular non subiu a taxa. Xunta de Galicia, canon da auga, canon do saneamento. Non estou engañando, estou dicindo. Para todo Galicia e foi unha taxa aparte. E outro, non hubo un catastrazo. Eu, que teño traída de augas, sei que pago máis. Hubo unha regularización catastral. A xente que non estaba, non subeu o catastro Moraña, baixou. Dun 0,5 pasamos a un 0,4. Pero que non o sabe vostede que leva 8 anos de concelleiro nunha corporación. É unha vergoña que vostede non sepa que o catastro Moraña baixou dun 0,5, un tipo impositivo do 0,5 ao 0,4. Está no 0,4, claro que sí. Estuvo no 0,5. Pero hubo unha revisión catastral e aplicou, e iso chamase catastrazo. Estuvo no 0,5, sí ou non? E non hubo unha revisión catastral. Mira, perdone que me dice rematar,
non hubo un catastrazo, hubo unha revisión catastral das edificacións que non estaban dadas de alta, se deron de alta, para equilibrar a todos e que paguemos todos por igual. Eso foi o que hubo en Moraña, non hubo un catastrazo, nin unha subida do catastrazo. Eso non é un catastrazo, pero vostede quere, pois bueno, a basura, o transporte, ora o catastrazo. Pois os veciños de Moraña non se crean que son tan parvos como para creer estas cousas. E, por outra parte, ten que rematar. E por outra parte, o Goberno de España lle quitou o Concello de Moraña 50.000 euros este ano. E é certo, e estou de acordo con vostede, que necesitamos máis financiación. E nos quitaron 50.000 euros este ano. O Partido Socialista... O Partido Socialista en Madrid goberna e despois... En Madrid goberna o Partido Socialista, non goberna o Partido Popular. Completado o tempo, grazas, señora Piñeiro, completado o tempo do Partido Popular. Imos facer a segunda pausa para a publicidade e de contado estamos aquí de volta neste Contrastes Moraña. Última parte deste Contrastes Moraña que Canal Rías Baixas lles ofrece nesta noite. Agora imos falar de moitos asuntos que de seguro a vostedes lles preocupan. Por exemplo, a cuestión das políticas sociais, deses servizos sociais que vostedes, cando así o necesitan, pois reciben tamén dende a súa localidade. Voulle preguntar por esta cuestión, por a cuestión dos servizos sociais, en primeiro lugar, o candidato do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Bueno, eu xa abordei antes a baixada de poboación que estamos tendo, sigo sin escoitarlle unha sola proposta, nin unha sola medida, nin unha palabra a señora Piñeiro ao respecto desto, e evidentemente este é un tema que debemos abordar conxuntamente e ela, pois, polo que vexo, non lle interesa este problema. Si baixa a poboación, volvo a insistir, vamos a reducir, váixenos a reducir servizos e se nos vai a reducir, evidentemente, fondos. Ao respecto das políticas sociais, bueno, pois evidentemente o Bloque Nacionalista Galego, a súa prioridade é a atención ás persoas, pois hai que seguir traballando para fortalecer o servizo de axuda no fogar. Eu creo que hai que implementar programas de xantar na casa, hai que activar protocolos de emerxencia social, creo que hai que facer atención específica ás persoas dependentes. A nós gustaríanos apostar por un centro de estancia para maiores e eu creo que hai que dotar de máis persoal ao servizo de asistencia social en Moraña. Temos unha única asistenta social e eu creo que hai que reforzalo con máis personal. Creo que hai que crear programas específicos de igualdade, de atención á violencia de xénero, hai que activar programas deportivos, culturais, para todas as idades e diversificados en todo o ano. Hai que facer propostas para a mocidade, nós nese sentido xa lle puxemos neste mandato ao Goberno Municipal cunha moción, 4 propostas concretas e o Partido Popular evidentemente mira para outro lado tamén. E nós queremos falar tamén de defender os servizos públicos. Tuvemos un problema este ano co pediatra, o Partido Popular e o Sergas nos estuveron aí enleando, a ninguén se lle escapa que fixeron un parche de aquí a maio e hoxe a señora Piñeiro ten unha oportunidade moi boa para explicarlle aos veciños e as veciñas que vai a pasar co servicio de pediatría en Moraña a partir de maio, porque nós xa lle preguntamos na última sesión plenaria e literalmente nos dixo que nos iba a contestar por escrito, pero estamos esperando aínda a resposta. Hoxe ten unha oportunidade moi boa para explicar. Imos co Partido Popular. Moi ben, bueno, pois as políticas sociais que se levaron a cabo no Concello de Moraña ao longo desta legislatura, pois bueno, un dato moi relevante que vou a destacar aquí é o incremento que se fixo nas partidas de servizos sociais por riba do 30%. É a primeira vez que un goberno do Partido Popular no Concello de Moraña puxo en marcha un centro de información á muller e tamén un programa de atención temperá para os nosos cativos. Pero é certo, ahora me está comentando o candidato do Bloque Nacionalista Galego que incrementaríamos en unha atención específica dependencia. Xa non temos máis que incrementar. Pasamos de 6 personas no ano 2011 a 31 personas no ano 2019. Ahora mesmo non hai ningunha lista de espera, se fixo un incremento en horas con un coste por parte das administracións públicas
dun 80%. Un dato moi importante, moi satisfactorio e do cal, pois, bueno, é certo que é un servicio que alivia moitísimo nos domicilios e as familias, e cando cheguei ao goberno que había solo atendida a 6 personas, foi unha das prioridades que así me adiquei e a día de hoxe nos podemos atopar satisfeitos de que está completamente atendido. Son programas que teñen continuidade, que nunca se interrumpiron pola nosa parte e que seguirán tendo toda a continuidade no Concello de Moraña, igual que unha atención psicolóxica e xurídica gratuita tamén desde o centro. Ahora mesmo están traballando en servizos sociais 3 personas, gracias tamén á financiación das administracións públicas. Pero temos un gran problema de contratación e iso eu tamén quero que ao Partido Socialista, a mí tamén xa me tocou na miña parte, e agora quero que o Partido Socialista pois tamén facilite a contratación aos concellos, sobre todo a estes concellos pequenos, que temos pouco personal, que temos o personal traballando a máis do 100% e que ás veces temos que vernos moi apretados para xestionar moitas cousas, pero a lei ahora mesmo gobernada polo Partido Socialista e outros gobernos non nos permite a contratación dese personal e eu espero que isto se libere e poder dar man ancha para poder contratar según as necesidades que teña cada concello e gastar o que temos. Damos a voz agora ao PSDG para falar destas cuestións dos servizos sociais. Parece que está feita polo Partido Socialista. Pero, bueno, xa dixen que me tocou na miña parte tamén, se gobernamos, e agora, seguro que e eu digo moi claramente tamén, por unha parte e pola outra, polo Partido Popular e polo Partido Socialista. Creo que esa porta já se hai que abrir aos concellos. En canto á dependencia, creo que, bueno, é certo que están sendo atendidas moitas persoas, pero tamén é certo que hai que axilizar os tempos de valoración ás persoas con dependencia, porque isto fai que moita xente nos seus fogares este asumindo unha carga de traballo importante, mentras non porque non poden asumir o custo dun auxiliar de clínica, unha persoa que vai a axudar a casa. Entón, esos tempos hai que axilizaros en canto á valoración das persoas dependentes. Temos que mellorar moito en temas de conciliación da vida laboral persoal. Creo que un tema que nunca se tocou desde que estou aí é o tema de poder implantar nas escolas unitarias o plan Madruga ou incluso un sistema de catering, poñer unha cuidadora esa hora, porque tamén en torno ao despoboamento do rural. Isto sería unha medida que favorecería que os nenos seguisen empregando as escolas unitarias, que este ano, aínda que vostede o negue, están colgando porque precisan 6 nenos en cada unha das unitarias para seguir abertas, en algún deses centros non nos teñen. Vostede prometeu que non iban cerrar, pero se a situación sigue así durante varios anos, ao final acabarán cerrando, e creo que son dunha utilidade importante no noso rural. E creo que unha medida importante pois sería o plan Madruga ou o comedor, habría que mirar como se pode facer iso. Nos servizos sociais é certo que necesitamos moito máis persoal para poder atender todas as demandas e ademais de aumentar as partidas para as persoas que todavía existen no noso concello que necesitan axudas puntuais non só de alimentos que se lle están dando, senón de axudas para poder pagar unha vivenda, poder pagar os seus medicamentos. Sei que se está facendo, Nova rolda que comeza ben adiante. Bueno, eu vexo que a candidata do Partido Popular, a señora Piñeiro, sigue sin falar da baixada de poboación, non lle interesa, volvo a insistir, ni unha sola palabra, ni unha medida. Pero ahora vou empezar por eso, ahora vou empezar por eso. A cuestión é que efectivamente está afectando a baixada de poboación, a que vamos a perder servizos e efectivamente a Escola de Espedregueira e a Escola de Mil están pendendo dun fío, porque se poden xa quedar este ano para pechar, a que vostede está insistindo e prometendo que non van a pechar, están pendendo dun fío. E claro, esta situación é que temos que abordala conxuntamente entre todas as forzas políticas e, volvo a insistir, tecido social e económico de Moraña, para intentar fortalecer os servizos e atraer xente para a Moraña que veña a vivir. Eso é así. E eu volvo a insistir, vostede di que están traballando 3 personas, bueno, está traballando unha persona. Eu dixen que tiñamos unha asistenta social. Esa é a realidade. E eu digo que hai que fortalecer, temos unha técnica, unha psicóloga e temos desde o punto de vista xurídico. Non, nos servizos sociais agora entraron 2 persoas máis. Claro, pero son dos plans que veñen da Diputación ou da Xunta e tal, pero eu creo que hai
que fortalecer con persoal público. Xa lle dixen que estaba totalmente de acordo, pero eso ahora é mismo como da non podemos unanimidade na contratar a FEGAM, ninguén. do financiamento local. Están Non aquí de podemos acordo, pero contratar chegan a a Madrid ninguén. e olvídaselle que aquí temos Pero mellor necesidades que tenemos que ir específicas. somos nós, logo, pala. A cuestión é que temos que fortalecer o servizo de asistencia social. Por qué? Porque temos unhas características onde temos unha poboación envellecida, cunhas necesidades específicas e que temos que traballar nesa dirección. Temos que fortalecer os servizos para tamén para todas as idades, como decía antes, desde o punto de vista cultural, desde o punto de vista deportivo, activar todos estes mecanismos para traballar nesa dirección e ter unha poboación activa. Moi ben, o candidato do BNG, por certo, xa introducía a cuestión demográfica, que era a seguinte pregunta que lle ia trasladar. Entendemos que o candidato do BNG xa expuxo anteriormente os seus argumentos sobre esta cuestión. Quedanos para pechar esta rolda a súa intervención. Pregúntolle sobre este feito, como podemos facer para que no Concello de Moraña se asente nova poboación e que non continúe perdendo poboación, canto menos. Bueno, como xa nos anteriores bloques o manifestei, políticas de emprego que non son competencia directamente do Concello, pero sí que temos que poñer todas as bases para poder favorecelas, o mismo digo para a demografía e a baixa de población no Concello. Creo que é un problema xenérico en Galicia e en España e que temos que poñernos a traballar e que temos que ser somos conscientes, desde logo eu son consciente de que está aí. Ahora, o que me diga que son a culpable de que perdamos poboación en Moraña, vostede sempre me fai a comparación, porque sempre o fai nos plenos municipales, me compara con Pontevedra e con Barro. Hai máis concellos en Galicia. E ora lle digo, en As Neves, que baixou a población, que é un compañeiro seu gobernado polo Bloque Nacionalista Galego, que me di vostede, que ese alcalde non é un bo xestor, dime que ese alcalde non é un bo xestor, claro, pero lle podría decir eu de Barro dos plans de conciliación que ten Barro e dos plans de conciliación que ten Moraña. Pero veña a falar de Moraña. E que veña a falar de Moraña, pois teño, claro, porque vostede me está dicindo que son eu a culpable e que, sin embargo, o señor Abraldes ou o señor Lores son uns héroes nesto da demografía e do incremento da poboación. Por iso que temos uns programas de conciliación que favorecen o asentamento da población. Sabedes que o noso Concello hai xente que é de outros concellos e que está asentada. Por que? Por un posto de traballo, por un polígono industrial, por unhas empresas, por unha conciliación. Concellos do arredor que traen os seus nenos aos programas do Concello de Moraña de conciliación, ás ludotecas. O Plan Madruga, que está instaurado tamén no CPI de Santa Lucía, instaurado tamén por un Partido Popular, polo goberno do Partido Popular, o igual tamén que se fai a conciliación nas ludotecas de verán. E nas actividades tamén que se fan ao longo do verán tamén temos nenos e familias que participan de outros concellos. Por algo será que veñen aquí. Por iso que lle digo que, aínda que non é competencia local, sí que hai que poñer as bases para asentar a poboación. E aquí se están facendo traballos para asentar bases e asentar poboación no Concello de Moraña. A candidata do PSDA sobre esta cuestión. O que máis maltratado está, como sempre, é o rural e os núcleos pequenos. Entón, falando das unitarias outra vez, esas políticas de conciliación creo que as deberíamos de levar hasta ali para non perder ese servizo que se lle está dando á poboación. Gustaríame leválo a todos os domicilios do Concello, pero a veces en canto á vivenda social, que creo que non falamos, si é certo que hai axudas de comida, material, a emerxencia social, si que as temos, e que en principio que están servidas todas as persoas, pero en canto á vivenda social, sí que creo que habería... Non temos vivenda pública. Claro, pero ao mellor é unha medida impopular o que vou decir, pero non se trata de botar a ninguén da súa casa, pero temos as vivendas, as mal chamadas casas baratas, as vivendas do colexio, que non son competencia do Concello, pero si se poden reclamar. Noutros concellos reclamáronas e a Xunta agora o que quere é desfacerse delas porque non quere asumir o seu mantemento. Entón, esas vivendas eu creo que pouco a pouco, unha vez reclamada a titularidade desas vivendas... Se non temos para vivenda, temos para lugueres. Creo que habría que reclamar para o noso Concello a propiedade desas vivendas e pouco a pouco, unha vez que vayan quedando baleiras ou poñendo uns criterios claros de quen debe estar aí dentro, destinalas a vivendas sociais. Creo que sería unha medida moi importante e que axudaría moito, porque hai en casos nos que aínda tendo un soldo na casa,
siguen sendo pobres e non poden asumir pois pagar outro tipo de vivendas. E creo que sí que deberíamos recuperalalas non, traelas hacia o Concello, facelas nosas e destinalas a eso, a vivenda social. Vou introducir agora a seguinte cuestión, o seguinte tema, que é a transparencia e tamén o fomento da participación dos veciños e das veciñas do Concello de Moraña nisto da vida pública, da vida política e tamén do que acontece dentro da casa do Concello. Voulle preguntar primeiro a vostede sobre o proxecto que vostede ten, se chega á alcaldía, para fomentar que os veciños se impliquen máis na actividade do consistorio. Ben, bueno, nós como propostas evidentemente levamos. Hai que recuperar os plenos mensuais. Históricamente, en Moraña, houbo plenos todos os meses, hasta que chegou a maioría absoluta do Partido Popular, que reduciu os plenos a cada 2 meses. Pero nin tan siquiera isto neste mandato, houve máis plenos extraordinarios que ordinarios. E iso é transparencia, porque non somos representantes do pobo, escollidos electoralmente, que vamos ali a abordar cuestións, solucións para o noso Concello, falar dos problemas do noso Concello, etc. etc. E vostedes reducirono. E iso é transparencia e é rexeneración democrática. Igual que transparencia é ter igualdade de oportunidades, todo o mundo. Noutros concellos se publican, por exemplo, cando saen prazas dos plans de emprego da Xunta ou da Deputación de Pontevedra, os códigos no INEM. Vostedes manteñen aí un sigilo, porque os estuvemos presionando, que senón... Sí, porque mandounos vostede. Mire, transparencia e rexeneración tamén é pois ter diálogo con outras administracións públicas e non facer confrontación. Por exemplo, o plan de Porrense, que se vai a pagar a Diputación, na actuación da Chan e o plan de reequilibrio da Praza de Abastos, o Partido Popular Provincial votou en contra, non votou a favor, Vostede que é dirixente do Partido Popular... Non sei que hai información. Esa é a realidade. Vostede que é dirixente do Partido Popular é a que marca a política... Eu así non podo falar. É a que marca a política do Partido Popular Provincial. Terá que aclarar aquí se vostede está de acordo que viñeran eses plans para Moraña ou non. É curioso. Fíxese, transparencia e rexeneración democrática é ter respeto institucional. Cando foi a presentación do proxecto de Mirallos, os membros da corporación, os portavoces das distintas forzas políticas non fomos invitados, pero, sin embargo, ali aparecen os militantes, simpatizantes e membros da candidatura do Partido Popular. E iso é ter respeto institucional, iso é transparencia. Imos escoitar as súas propostas para o fomento da participación e tamén para o incremento da transparencia. Estaban militantes do Partido Popular, xente do Grupo Partido Popular, porque se puxo toda a publicidade en todo o Concello de Moraña. A portas abertas, estaban invitados todos os veciños nas redes sociais do Concello de Moraña e si non diga que non, porque sí. Por que estaba entonces a representante do Partido Socialista? Porque se enterou de que non a unha representante... Bueno, había invitacións, non, representante pública, representante da corporación non se invitou a ninguén, pero se considerou invitar a un proxecto para todos os veciños e se considerou invitar a todos os veciños, non se lle pechou a porta a ninguén, había a toda a publicidade e estaba nas redes sociales. E o diálogo coas administracións públicas é unha pena que se perdera esta legislatura, que se perdera, que non se reciba a unha alcaldesa, que non se lle colla o teléfono a unha alcaldesa. Eso sí que é unha pena, que se perda ese diálogo coa Diputación de Pontevedra, que hasta ahora non existía. E, por lo tanto, hai algo co que empezou este debate vostede dicindo, e me gustaría que o aclarase. Falaba de dúas partes, que unha era a oposición e a Deputación, e outra era a propaganda que pagamos os veciños e veciñas de Moraña. A que propaganda se refere vostede con isto? Podría contestar se vostede considera, senón pasámolo a quenda. Brevemente, porque... E teño aquí os datos na carpeta, se podo collelos. Eu fixe unha pregunta, a que se refiere nada máis con estes datos? Vostedes marcaron unha operación de propaganda a través das redes sociais, Facebook, Twitter, e nós preguntámoslle nunha ata, e consta na ata do pleno, preguntámoslle quen levaba as redes sociais do Concello. Vostede contestou que vostede mesma, que é animadora sociocultural, e que algún concelleiro ou concelleira. E, que curioso, aparecen agora as facturas e as encomendas de traballo dunha persoa que emite facturas nunha cantidade, non teño aquí os datos, en torno a 7.000 e pico euros, evidentemente que estamos pagando todos os veciños e veciñas. Que están pagando todos os veciños un servicio de transparencia
do Concello de Moraña e un servicio de redes sociais de publicidade. Oi, que vostede non quere, vostede non quere, non mentiu, vostede me preguntou, non xogue con eso, mire, non xogue con eso, e isto teño que aclarar, saque acta onde dicen que o levaba eu. Eu dicen que o levaba eu, ou dicen que o levaba eu dicen que o levaba eu, que o levaba eu, animadora sociocultural e un concelleiro, antes de facer ese contrato. Antes de facer ese contrato. De ir con ese documento. Antes de facer ese contrato. Posteriormente hubo un contrato. Agardo un momento, porque antes ten que ir ao PSDG. Hubo un contrato, remate. ¿vale? Pero antes, a fecha desa acta é anterior ao contrato de publicidade. Por iso que aquí os veciños de Moraña non pagan ninguna propaganda do partido. Ninguna. Señora Piñeiro. Iso é un dato de transparencia. Ata aquí chegou. Imos coa candidata do... Señora Piñeiro e señor Suárez. Silencio, por favor. Señora Piñeiro. Imos coa candidata do PSDG con esas propostas de transparencia. Bueno, eu quería falar da participación cidadá, porque é certo que as asociacións ata agora levaban un peso importante da vida cultural do noso concello. Durante todo o ano eran as encargadas de facer moitas das actividades culturais que se viñan desarrollando tanto no Nadal, no Magosto, no Brán, axudando co teatro e moitas outras cousas. Nestes últimos anos parece que, non quero dicir así, pero que non é ben recibida esta participación das asociacións e nós creemos que é mellor contar con esas asociacións porque é mellor ter varios puntos de vista que non un solo e sempre enriquecen un pouco máis o ambiente. Estou de acordo con el na transparencia tamén. Nos primeiros anos, eu dende que levo aquí como concelleira, informábasenos de todos, invitábasenos aos actos, e neste último ano a verdade é que esa canle de comunicación cortouse, non sei por qué, porque nos actos institucionais entendo que nós temos que estar porque tamén representamos a parte da poboación do noso concello. Moi ben, pois imos coa derradeira rolda deste bloque. Antes de chegar a ese minuto final, ten vostede a palabra. Dúas puntualizacións. Efectivamente, hai o Consello Municipal da Cultura, Deporte e Mocidade que non está funcionando e nós queremos poñelo en valor para que todos os colectivos asociativos, culturais, deportivos da mocidade poidan dar a súa opinión. Estáse convocando ese Consello Municipal única e exclusivamente para abordar o tema das axudas culturais e parece que reciben unha bronca por como presentan a documentación. Eso é o que se percibe así. Eu non lle botou ninguna asociación cultural, Dixen que parece. Dixen que parece. Por eso que clarifique. En todo caso, nós queremos recuperar o funcionamento real dese Consello. E ao respecto da transparencia e rexeneración democrática tamén quería falar dunha cuestión, xa que vostede introduciu o tema das facturas esas das redes sociais, que eu mostrei aquí a ata. Mire unha cousa, para nós transparencia e rexeneración democrática é tamén ter un control exquisito dos gastos públicos. E mire unha cousa, a nós nos gustaría que se eliminaran gastos innecesarios, por eso moitas veces votamos os orzamentos en contra, despois vostede se asga a información, o Bloque non votou outra cousa. Nós, por exemplo, votamos en contra que vostede cobre unhas dietas desproporcionadas, sí? Votamos en contra, porque vostede, mire, en 8 anos, vostede de goberno leva cobrado máis de 30.000 euros, nos últimos 4 anos máis de 19.000 euros. Mire unha cousa, non, voulle facer unha pregunta. Son dietas que non fago, aprobadas polo Partido Socialista. Eu non modifiquei nada cando cheguei ao goberno. Voulle facer unha pregunta e contésteme. Vostede, os operarios que van co camión do lixo a Ribadumia, cobran dietas? Os operarios que van co camión do lixo van cun camión que é municipal e que eles teñen un sueldo e que dentro do seu traballo forma parte de desplazarse nun camión. E vostede non ten unha dedicación exclusiva, entonces, se vai vostede a Ribadumia, porque vostede vai a Ribadumia e se cobra unha dieta de 52,80 euros a recoller uns folletos máis o kilometraxe. Imos con vostede, pode responder a esa cuestión ou seguir falando de transparencia. Espero que ese exemplo que puxera fora un exemplo aleatorio, que non quera relacionarse a buscar uns folletos, ou non sei que. Sí, é unha dieta que vostede pasou por ir a Ribadumia a buscar uns folletos, 52,80 euros. Poden ser as guías de turismo, porque ir a buscar uns folletos parece que sona desa maneira. Pero mire, eu, cando cheguei no 2011 ao goberno, había unha ordenanza aprobada
por un partido socialista que estaba sendo usuario desas dietas e deses kilómetros o anterior alcalde. E así o deixei. Que pasa? Neses 30 anos non molestou, porque estou falando, porque era o Partido Socialista e agora chegou o Partido Popular e molesta, porque se cobran esas dietas. Hai unha grande diferencia, vostede No. ten unha dedicación exclusiva e o alcalde que había antes do claro. Partido Socialista non tiña dedicación Unha dedicación exclusiva. exclusiva que, por certo, me apoyou Que o Bloque Nacionalista Galego tamén. Claro, porque non somos Aclarado. coherentes, porque non somos coherentes. Coherentes co que se di aquí, co que pero se desde vota logo noutro que se sitio. cobren dietas Non é o desproporcionadas Deixamos Estou en o horario que laboral, corresponde como a calquer outro alcalde, Deixamos que como meu continúe. antecesor. 30.000 euros, como máis de 30.000 euros en antecesor. dietas. Deixamos que- Pode señor seguir Suárez. sumando e Es unha poderá auténtica decir que Señor como Suárez. xa chegaron Nos a decimos que decir, como proposta, non sei se foi como o Bloque proposta do Nacionalista BNG, Galego. Señor Suárez, Imos se a- falen Non as dous sei- á vez non se sei entende. si Podes foi interrumpir. o BNG ou o Partido Socialista que xa me acusou de que estaba cobrando 100 e pico de miles de euros. O que cobra Eu teño os o datos aquí. que cobro eu seino e o poderei facer pública cunha nómina pública que xa fixen en algún momento con algún compañeiro seu. Pero vou a clarificar no tema das asociacións, das axudas. Un Consello de Cultura que se convoca anualmente, correcto, un Consello de Cultura que ten unha orden de rogos e preguntas e propostas, e ali fala quen queira falar. E iso de que Iso das parece que axudas. se lle bota bronca, por min non o pode decir, pero o parece, afirme, vótase ou non se lle vota. Parece. Voto xa eu? Dá a Voto sensación xa de eu? que sí, dá a Voto xa eu? ali nesa reunión dá a sensación de que sí, pero diga os que- colectivos pero están diga ali que, para bueno, pues tal. non é a miña responsabilidade. Está claro que non funciona, porque a última vez foron dúas asociacións. Ten que ir rematando Os que vostede, acudiron. ten que ir Cada un é moi rematando. libre de asistir a reunións que se lle convocan. E ata o de agora se lle están dando unhas subvencións en torno a un 70 a un 80%. Non sei, porque hai algunhas asociacións, tamén me pregunto eu, porque antes facían actividades e desde que goberna o Partido Popular parece que non as queren facer. Tamén me pregunto eu. PSDG. Porque mellor se os cartos lle teñen que salir do peto a cada un que forma parte da asociación, Pero xa lle pois salían esa antes actividade tamén, que dé interese para todo o Concello non lle sale a conta realizada. Xa lle salían antes. Cando o Concello fai a mesma actividade e lle vai custar o mismo ou máis. Moi ben, pois se os parece chegamos xa ao remate deste programa, non sen antes ir con ese minuto final, eses 60 segundos nos que cada un de vostedes, cada un dos tres candidatos aquí presentes teñen a oportunidade de dirixirse a toda a audiencia, tamén aos veciños e veciñas, por suposto, do Concello de Moraña. Xa saben que nesta parte do programa, insisto sempre nesta cuestión, non se poden facer alusións nin ao resto de formacións aquí presentes ou ausentes, nin tampouco aos seus compañeiros que están aquí representando aos seus partidos políticos. Así que, feita esta advertencia, imos co primeiro minuto final, neste caso para o candidato do Bloque Nacionalista Galego, ten por diante ese 60 segundos aquela cámara. Bueno, pois eu que lle vou a decir aos veciños, pois que o BNG presenta esas eleccións do mes de maio, pois cunha candidatura renovada, non obstante, pois é unha candidatura que reúne formación, reúne experiencia, reúne compromiso, unha candidatura que non se esquece dos morañeses e morañesas que están lonxe e, desde logo, é unha candidatura que ten moita ilusión. E con esa ilusión, pois, vámonos a dirixir a toda a veciñanza de Moraña e, principalmente, a todas as persoas que non se conforman ca Moraña que temos, porque queren unha Moraña diferente, unha Moraña moderna, activa, dinámica, unha Moraña que sexa respetuosa co medio ambiente, unha Moraña que teña un centro urbano agradable, unha Moraña que teña unhas parroquias onde se poida vivir a gusto, e, desde logo, en Moraña, se hai unha forza política que ten as ideas claras, ese é o Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, imos co minuto final tamén para o PSDG-PSOE, ten ese 60 segundos e aquela tamén é a súa cámara. Ben, o vindeiro mes de maio temos unha cita ineludible a que todos temos que asistir. Eu, persoalmente, optei polo Concello de Moraña para asentarme, para formar unha familia, para traballar nel, e, polo tanto, son coñecedora das necesidades e das actuacións que temos que levar a cabo no noso Concello. Levei a cabo a elaboración dunha candidatura xoven, dinámica e con moitas ganas de traballar por todos vós. Espero ter a vosa confianza o vindeiro mes de maio para poder cambiar Moraña. Minuto final tamén para a candidata do Partido Popular, ten por diante ese 60 segundos aquela cámara.
Bueno, pois para cerrar este debate me dirixo a todos os veciños e todas as veciñas de Moraña como candidata do Partido Popular para estas vindeiras eleccións municipais e con ese grupo de 20 personas dese gran equipo que me acompaña a estas eleccións municipais e que para nós é unha honra e un orgullo de traballar por Moraña todo ese tempo que o fixemos e seguir traballando tamén, reforzando esos servicios públicos, renovando e creando esas infraestructuras novas, mantendo esa liña de crecemento e de futuro que ven instaurado en Moraña xa desde o ano 2011 e que temos, se fixeron moitos traballos, pero son consciente tamén de que nos queda pois moito por facer. E xa para despedirme, pedir esa confianza para as vindeiras eleccións municipais. Somos un gran equipo, como decía, e non quero rematar sin agradecer ese apoio, esa confianza, ese ánimo que sempre recibín dos veciños de Moraña, desa colaboración que sempre tuve nestes 8 anos de goberno, que moitos dos proxectos que se fixeron pois foi gracias á colaboración de todos os veciños. Traballemos así por unha Moraña plural, por unha Moraña armónica e por unha Moraña sempre presente. Chegamos así ao remate deste Contrastes Moraña. Os tres candidatos tiveron tempo dabondo para expoñer as súas propostas. Agradezolle a súa presenza aos tres candidatos e desexolles tamén moita sorte nesa cita electoral do vindeiro 26 de maio. Deste xeito, poñamos o punto final a este Contrastes de Xoves Santo. Mañá, Venres Santo, aquí estaremos de novo co Contrastes de Meis e a semana que ven arrancaremos a semana co Contrastes de Cuntis. O martes, entrevista coa candidata do BNG de Roi. Xa saben que era un debate o que estaban citados 4 candidatos, pero 3 deles non quixeron ou non puideron participar, así que a candidata que sí que quería asistir, pois ten todo o dereito do mundo a participar e lle ofrecemos unha entrevista. E despois o mércores cita coa illa de Arousa e o xoves Ribadumia. Pasen unha boa xornada de festivo. Adeus.